A Biblioteca Humana de Galicia. Un proxecto de recuperación e divulgación do patrimonio oral e inmaterial de Galicia a través da creación sonora e do podcast. Ester Teijeiro. Ester, pois fálame deso, fálame do amor á terra. Que é para ti o amor á terra? Mira, o amor á terra é o todo, porque a terra sempre nos dá cousas boas. O que lle damos nos cousas malas á terra, pero a terra danos cousas boas sempre. E bueno, e o aire que respiramos, se cuidáramos a terra tamén era outro aire. Eu creo que íbamos respirar moito mellor. Mira, que é para ti ou que é a Ribeira Sacra? E o todo é moi bonito. Cando empecé Ribeira Sacra non sabía que era para Ribeira Sacra. Non sabía que iba a surgir isto todo. Eu empecé porque había que vivir de outro xeito. Non tan mal como se viviu e traballando tanto. Todo é moi bonito. O río é moi bonito e a ribeira é moi bonita. O río, pois, agora dá moita alegría. Pero antes daba moita vida, moita anguila, moita troita. Había de todo aquí no río. Agora non hai nada. Non sei por qué. Tiñan que mirar máis por eso. As anguilas non lle fixeron escala salmonera, entonces non pode ir ao mar e acabouse a anguila. E era moi rica. Acabamos con todo. E que lle podemos facer eso? En primeiro lugar, non botar tanta química. Me parece. Bueno, aunque se colla algo menos, tamén será mellor. Tu fuches unha pioneira, porque fixeches os primeiro viño ecolóxico, fuches a pioneira en moitas cousas, non? Como é eso de abrir camiño? Decías que foi por necesidade. Pero nós fixemos a bodega que leva o meu fillo agora, a outra, sin ser ecolóxica, para poñerlle a etiqueta. De aí surgiu Ribeira Sacra. Por aí se empezou por esa bodega. Pero sin saber que iba a suceder isto todo. Como ves o futuro da Ribeira Sacra? Pois están quedando moitas viñas a monte, non sei por qué. Non hai quen traballe, nadie quere traballar, e a terra tampouco é tan mala para traballar, me parece. Bueno, aquí os tractores son os brazos da xente, que non nada se pode traballar con máquinas. E como empezaches a traballar no mundo do viño? Tu xa eres de Nogueira? Foi unha vez que chegaste aquí? Contame como foi un pouco esa... Non, os meus pais xa vivían do viño. Os meus abuelos xa vivían do viño. E aquí na Ribeira vivíase do viño, mal se vivía, non? Na posguerra, por aí, vivíase moi mal. Pero bueno, vivíase. Ibas a comprando pan co viño. E que é o viño para a Ribeira Sacra? Pois mira, o viño é a cousa máis importante que pode haber. A cultura do viño é a máis bonita que pode haber. O que pasa é que ainda non lle damos o aprecio que lle temos que dar. Porque mira, moita xente... Mira, eu fixo o viño ecolóxico para ver se non había tantas enfermedades. Que coméramos un pouquiño mellor, porque eu creo que as enfermedades, eso dicían uns médicos de Santiago, as enfermedades que viñan por a comida. Moitas enfermedades que non conocían iles, que era porque se comía moi mal. Non sei se é así, se non, pero bueno, a min pareceme que sí. Pero, sin embargo, a xente ainda ve o viño da Rioja como tan bon e todo. Eu fixen
que non houbera enfermedades e para que fora todo máis natural. Pero a xente creo que ainda non que non o ve así, que non importa, non sei como dicilo. Mira, e a xente nova, por que crees ti que non quere traballar no rural, que non quere volver á aldea? Non, e aquí, por exemplo, en Pincel hai xente que está vindo para as aldeas, non? Sí. Que che parece? Bueno, pero vindo para as aldeas parece máis en plan turística, porque traballar eu non vexo que traballen moito. pero bueno, algo é algo, que non queden abandonadas as aldeas. Que se pode facer? Pois ten que ser a administración, porque aquí cartos non hai. A xente, algunha podería vir para aquí, pero tampouco vive, porque do aire non se vive. Cumpría que tuveran axudas e despois que se explotara máis isto todo, que axudaran a... Pero, sin embargo, non axudan nada a darlle arriba á terra, porque ainda temos que pagar impuestos. En deber de quitalos, porque na aldea non se vive como se vive con un sueldo nun pueblo. E aquí eu fago viño, pero se a xente non compra o viño, eu tamén teño que deixar de facer viño. E a xente de Galicia, eu creo que tiñan que mirar máis por as cousas de Galicia, que son moi boas todas. Galicia será malo de traballar, pero dá cousas moi boas. E tiñamos que volver en Santiago me gustaría a min, o viño estuve ali en Santiago moito, pero unha vez non tuvemos viño e parou de estar en Santiago. Gustaríame que volvera outra vez a coller ese... Pero bueno, non sei como facelo. Mira, que para ti as cousas importantes na vida? Na vida é o cariño e a salud. Iso é o máis importante. Que moitas veces dámolle moita importancia aos cartos, e os cartos van-te abandonar enseguida. Eu son unha muller que me gusta, por mira, sencilla. Un día se está mal barrido, e xa se barrerá para outro día. Así, non me importa eso. Vou traballar, vou ver as viñas, porque as cepas tamén queren ver a xente que lle fan ben e que, bueno, facerlle ben. Algunhas veces faremoslle mal sin darnos cuenta, pero eu trato de facerlle ben ás cepas. Un día, pois levántome, veño para aquí, desayuno, vexo un pouco as noticias. Moitas veces era mellor non as ver, que se ven cousas moi malas. Pero bueno, gústame velas, tamén saber como anda o mundo. Entonces, collo coche, voume para a viña. E ali a viña dame moita satisfacción, porque a cepa todo, e que hai moita fruta, moita cireixa, bueno, este ano non houbo, non sei por qué, porque estamos acabando con todo, non acabamos por este sitio que está aquí, que aquí ainda non estamos contaminados, pero as grandes empresas que non contaminen, e a xente tamén, a xente pequena tamén contamina. Contaminamos todos algo, pero eu non me gusta contaminar a terra. Porque lle quero a terra, porque a terra é a que nos viu nacer. Ya que nos vai levar, a que nos vai comer cando morramos tamén. Teslle medo á morte? Non. Haberalle medo cando se fan cousas moi malas, pero eu trato de non as facer. Non é que seña perfecta, pero de verdad trato de non facer cousas malas, nin ser que haxa tanta maldad como hai no mundo, que hai moita. A terra fainos vos tamén, non? A terra, se observamos, sí que nos fai vos.
pero pouco miramos por ela, porque un señor me dicía, mira, a terra está moi baixa e nadie queremos baixarnos. Temos que observala máis. Bueno, eu sí que me gusta observala, pero bueno, eu que sei, non demasiado tampouco. Aprender dela. Sí, sí. Pois sí que aprender dos árboles, aprender das cepas. As cepas, cando queren brotar, nadie lle dice que teñen que brotar nesa época. Pero brotan cando teñen que brotar. E dan o viño cando teñen que dalo. Por iso que son moi sabias. Elas son... todos os frutales son sabios. Pero non miramos moito por elas. E que é para ti facer o viño? É a vida de todos os días. Porque eu se bebo un pouco viño, pois bebo do que non ten química. Que me gusta. E botas patacas, tamén boto patacas, que ven un home a botalas, porque a pataca de fora non vale para nada. E tamén teño os meus tomates, e teño unha horta pequeniña, pero chega ben por mí que cando levan os meus fillos, non máis. A horta vou camiñando, porque non entro coche ali. Sí. Pero as viñas sí que vou no coche sempre. Bueno, o meu coche é automático. E temos unha furgoneta e non me atrevo a collela. Porque non é automática e digo, bueno, mellor engáñome e voume por aí abaixo. Non, pero no meu coche sí que... Tampouco me gusta demasiado, non son nada valente para as carreteras. Non, porque se ve tanto accidente, tanta... Pero bueno... Para chantada a horas teño que ir a Lugo Forte, xa me levan os fillos. Dice, bueno, porque todo cambiou, que sei, hai moitas calles que antes andábase por elas, agora non, e non me gusta. Sei de por aquí, pero máis nada. Eu non fui á universidade, pero bueno, fui a unha escuela moi boa, sempre. Pero bueno, despois aos 13 anos xa me dixeron que non me querían máis ali. Pero os meus pais sí que me mandaron moito á escuela. E hoxe, se volveras nacer, estudiarías? Claro. Que estudiarías? Que te gustaría? Cousas relacionadas coa terra. Para dicirlle a xente, non botedes isto, e tratade, e poñerme un pouco, pois, contra o mundo. Porque moitas veces hai que poñerse contra o mundo. Se quere facer, porque uns entenden dunha maneira e a outros non entendemos doutra. E habería que dicirlle, mira, a terra témola que cuidar. Claro que non había tantas cousas, pero todo era máis natural. O futuro sempre ten que pasar por a terra se queremos comer algo bon. E nas escolas tiña que haber... tiñan que falar algo máis da terra do que falan. Porque moito conocer o mundo, conocer non sei que, pero ao mellor non salimos desta parte de aquí. E había que conocer primeiro por aquí. Pois moi ben, Esther. Moitas gracias. Pois nada. Foi un placer. A Biblioteca Humana de Galicia. Un proxecto de recuperación e divulgación do patrimonio oral e inmaterial de Galicia a través da creación sonora e do podcast.